bo día, ou boa tarde, ou boa noite. Claro. Non sabemos. O que é seguro que vai ser un serán, non? Unha festa. Claro. Outro ano máis estamos aquí ca Secretaría Xeral de Inmigración para levar o espírito do Nadal a todos os centros galegos que están por todo o mundo. Por eso decimos bo día, boa noite ou boa tarde. Sí, pero este ano 2025 o que vai ser seguro vai ser un serán porque é tamén un fiadeiro, vai ser pois festa, música. É certo, porque este ano o Día das Letras Galegas está homenaxeado ás cantareiras e a poesía popular. E nós hoxe imos contar, cantar e debuxar algo que ten que ver cunha festa, cunha fartura tremenda, que ten que ver o Día dos Reixes. Ben, ímolo cantar, ímolo debuxar e ímolo narrar tamén. Xusto? Ben, todo gracias á Secretaría Xeral da Inmigración, non? Que por iso estamos aquí. Claro, entón, pois mira, Non, pois cando queirades, comezamos. comezamos entón. Comezamos. Vou contarvos unha historia que pasou nunha vila galega. Nunha vila galega que querían facer, vos sabedes que os días de Nadal, que facemos? Bueno, pois hai os regalos, veñen os reixes, ven tamén o apalpador, as familias reúnense para comer, para facer unhas grandes, bueno, e todo o mundo, para convidar a todo o mundo. Pois isto pasou unha vez, hai moito tempo. Querían facer unha comida para convidar a todo o pobo, para estaren todos e todas xuntos. E tiveron unha idea naquela vila. Dixeron, cada oficio vai facer o que sabe facer para compartilo entre todos os demais. Querían primeiro facer, os labregos e labregas dixeron, este ano o que imos facer para esta comida, para facer o Día de Reis, imos sementar o centeo, imos poñer millo, imos facer tamén unha horta que teña pementos, tomates, patacas, para que poder facer unha grande comida. Non sei se tes unha canción que fale dos labregos e labregas. Teño. Imos vos dar a benvida como fan os labradores, cun sombreiriño na man e moi boas noites, señores. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa os labradores iban facer estas cousas, fixadevos, porque ás veces, para montar unha festaza, non hai que buscar ás veces grandes cousas fora. Entre todos e todas nós, se nos xuntamos, podemos facer cousas maravillosas. Claro, entón dixeron os mariñeiros e mariñeiras, dixeron, bueno, xa hai unha parte da comida, pero nós tamén temos que traer a comida para esta grande festaza que iban facer, e que ninguén quedase sen comer. Colleron unha dorna, vos sabedes, as dornas son unhas embarcacións tradicionais galegas feitas de madeira que ten un pau que é un mástil e ten tamén unha vela, e saíron aquel día para ver que podían pescar. Botaron as redes, cando botan as redes din así, ala vai! A ver aí na casa, a ver en todos os centros galegos, a ver como din o longo da rede, como din, ala vai! Botaron, tiraron daquela rede, a ver, tirando ben forte, estaba todo cheo de peixes, mi madriña, había xurelos, había San Martiños, había San Pedros tamén, había tamén 3 pescadas, había tamén un ollumol, non sei cantos, ti sabes se había xardas ou non? Hombre, claro. Había? Sí, Ai, por suposto. que ben, colleron todo aquelo, tiraron ben forte, subiron aquela dorna e ali marcharon po peirao. As mariscadoras e mariscadores tamén foron a que? Foron a facer a ribeira. Ali colleron cos sachos, chaca, co raño tamén, e colleron ameixas, berberechos. Había tamén ostras, tamén, longueiróns. Mi madriña, que comida iban facer? Levaron por ali. Unha cousa, perdón que te interromper, pero todo coa medida correspondente, non? Todo coa medida correspondente, xusto, estaban en veda tamén, Ben, ollo. perfecto, entón. Non había nada que fora ilegal. Aí todo... Temos que cuidarnos o mar, non? É certo, máis en Galicia o mar galego é un mar riquísimo. Como ben sabedes todos e todas vós, cando vides aquí a Galicia, que comemos? O mellor marisco do mundo, o peixe do mundo, témolo nós. Que ben. E xusto os ferreiros e ferreiros dixeron, xa ten a comida, pero con que van comer os cubertos? Non había cubertos. Puxéronse ali a facer uns coitelos,
unhas culleres, aí ben feito, tamén para coller unhas espumadeiras para coller toda a comida, e así, na forxa. E xa tiñamos, fixadevos, tiñamos xa a comida, xa tiñamos os cubertos. E ti non terás unha canción, unha peza que fale destes oficios? Pois eu penso que sí. Ah, verdade, aí, a ver como vai. Ai, non te cases cun ferreiro, ai que moi malo de lavare. Ai, casate cun mariñeiro, ai que ben lavado do mare. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Pero ti que vas ter? Cancións, tes pezas de todos os oficios e profesións? Hai pezas para todo. Pero temos unha riqueza tremenda, entón, Temos nós. moitísima riqueza. Ai, que ben, pois vou seguir contando conto. Conta, conta. Ai, que ben, pois mirade, xa tiñamos a comida. Es que tiñan que xa prepararan os labregos e labregas, xa tiñamos tamén os mariñeiros e mariñeiras, ollo. E tamén xa tiñamos as culleres para poder comer, os cubertos. E diredes, e onde se ian sentar entón? Pois aí estaban os carpinteiros e carpinteiras, tamén para coller primeiro a madeira, cortar esas árbores e logo traballar a madeira, coller o serrón, coller o serrucho e darlle tamén, ir cortando para facer o qué? Unha mesa que era moi grande e unhas cadeiras ben feitas tamén. E logo tamén colleron o martelo, colleron os punteiros dallas, pam, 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 pam. Logo había que lixar ben todo, lixalo. Lixa para aquí, lixa para cá. Lixa para aquí, lixa para cá, lixa para aquí. Ai, como vai? Lixa para cá, lixa para aquí, lixa para cá, lixa para aquí, ata que quedaba todo ben lixo. Fixades, fixeron unha mesa que era enorme, para meter ali a todo o povo. Estaban todos ilusionados, porque cada quen axudaba co que sabía facer. Un facía unha cousa, outro facía outra, e mentres falaban entre todos e todas eles. E facíanse incluso máis amigos. Oes, estes carpinteiros e carpinteiras, non terás unha canción que fale de carpinteiros e carpinteiras. De carpinteiros non, pero de canteiros sí. Non me digas. Sí. E como fan os canteiros? Pois os canteiros din: namorada veño madre, namorada dunha pedra, namorada dun canteiro, que veña picando nela, que viña picando nela. Ai, aleluia, ai, alalo. Ai, que ben quedou. Pois o que iba a dicir, xusto iba a falar agora mesmo dos canteiros. Fixadevos ben, porque claro, porque as empanadas, por exemplo, querían facer unha empanada, co millo que tiñan, e tamén, porque unha empanada, vou facer unha pregunta técnica a toda a inmigración que estades aí, vou falar da miña empanada favorita, oes, non sei se pensades igual que a min, ollo, que a empanada de zamburiñas, oes, con pan de millo, ti que opinas? Sí. Para min, eu danzo a inmigración, que o digan nas redes. Podela empatar para superar, imposible. É imposible. Podes empatar, aí, díchese. Aí, para iso hai que facer en un forno, e os canteiros e canteiras que puxeron facer un forno de que? De pedra. Dando aí, pom, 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 pom. Cada quen colaboraba co que sabía. Pero, quen faltaba ali? Oes, porque querían facer unha mesa de primeira. Ollo. E para facer unha mesa de primeira tiñen que ver uns mantéis e uns panos de mesa para aí, porque cada quen tiña, oes, o pano ben colocado, un mantéis, as palilleiras xa estiveron facendo os panos de mesa, palillando. E as tecedoiras de liño facendo uns mantéis que eran para aquela mesa que era moi grande, era gigantesco. E se puxeron as tecedoiras a tecer, e a peza a soar. E a peza a soar. Costureiriña bonita, donde guarda los vestidos. Costureiriña bonita, donde guarda los vestidos. Teños guardados na hucha, ai si, ai non, para poñelos domingos. Teños guardados na hucha, ai si, ai non, para poñelos domingos.
Aí vai. Pero sabes o que faltaba? Faltaban para poder comer, para poder beber, ou despois facer unhas cuncas, e facer unhas olas, falaron cos oleiros e soleiros, para que? Para coller primeiro o barro e poder facer que? Facer unhas cuncas para poder tomar a auga e tomar o viño tamén, unhas fontes ben feitiñas, uns pratos todos feitos. Fixademos que xa tiñamos de todo. E moitas veces nós temos que coller as cousas, pensamos que as cousas de fora son mellor que as que temos nós. E o único que temos que ter é organizarnos e facer. Chegou o día da festa, chegou o día da noite de Reixes. A cea foi esa cea de Reixes. Logo o día seguinte xa estarían todas as familias agardando para que? Para que chegaran os reis cargados de agasallos, daquelas festas de desexos que teña todo o mundo. Comeron e beberon e disfrutaron daquela festaza que tiveron ali. Eso non é unha canción dos Reixes. Cantamos isto. Aquí cantamos los reis que nos los deron con gracia. Moitos anos vivan todos los señores desta casa. Quédense con os señores ata o ano que volvamos. Se pro ano non nos vemos, que no ceo nos vexamos. Vinde pastorciños, vinde adorar, adorar o neno que aquí naceu xa. Vinde pastoriños, vinde adorar, adorar o neno que aquí naceu xa. A festa foi unha festaza e rematou como todas as festas galegas. Con que? Con música, con pandeireta, con coplas, con ledicia. Nós desde aquí da Secretaría Xeral de Inmigración agardemos que esta festa sea extensible para vos durante todo o ano. Que desfruteres, que non falte comida nas vosas casas, que axudedes os vosos veciños e veciñas e mandamos vos esta mensaxe de concordia e de amor. E felices que disfrutedes deste ano 2025. E que non deixedes de pandeirar. É certo. Aí, claro, porque o teu conto vai un pouco pois de festa, non? Nas mesas. E como este ano xa dixemos que as letras galegas son para a poesía popular galega, fixeño unha homenaxe ás Casás, que están dentro da homenaxe. Adolfina e Rosa Casás. E María Rosa, sí, xusto. Cantareiras e pandereteiras de Cerceda. Que non é que ter a mellor pandeireta, que cun prato e unhas cunchas podese fazer calquera cousa. Bueno, elas montaban unhas festazas, eso está baseado nunha foto, e tal cual está a foto. O que sí, ainda non rematamos, isto non acaba aquí. De feito, claro, o que estábamos falando antes do debuxo, eu sempre digo que a perfección non nos interesa, cando dices, queda como a fotografía, bueno, grazas, pero o importante é pasalo ben. E, como sei que vos gusta debuxar aí, en calquera vila e cidade do mundo onde esteades e queredes debuxar comigo, ide, agora que imos facer unha pequena pausa, ide bulide a coller un bolígrafo, unha cera, un crayón, o que vos que irades. Desculpa, porque o que queres propoñer aquí é facer un obradoiro de debuxo, eles na casa, e ti aquí. Claro, na volta imos debuxar. E unha folla de papel, un caderno, o que vos dé a gana tamén, na parede non, bueno, se tedes forrado como meu fillo, sí, pero algo para debuxar e xa de contado volvemos. Pois nada. Non marchedes, claro. Escoitade aquí e vede o que van poñer ahora aquí en Emigración, un vídeo ben chulo. Estamos aquí en nada. Ben, xa temos todo? Xa estamos preparadas e preparados? Ben, mira, xa sei que estamos moi preocupados porque dentro de pouco vai vir os reis, non? Estamos todos, pero así facemos un debuxo e avanza o tempo. Imos facer un debuxo, por suposto, dun rei. Que boa idea. A ver, son 3, pero despois podémoslo completar, vale? Con camelos ou que queirades. E o que propós é, por exemplo, vamos facer un debuxo dun rei, pero se alguén logo quera facer os camelos, os dos reis que faltan, os paxes, calquera cousa, pode. Efectivamente, imos debuxar xuntas e xuntos ata certo punto. E despois xa voades ceibes. Vale.
E comezamos xa, mirade, primeiro, imos facer un borrancho así e outro borranchiño o seu carón. É dicir, dous borranchos, vale. Xa ben sabedes que a perfección non nos interesa e imos tirar para diante, imos gozar, vale. O sea, tío, que propós aí que a xente desfrute mentre está a traballar. A ver, en todos os aspectos da vida, non? Pero no debuxo tamén. É certo. Temos xa estes dous borranchos, témolos. Non escoito nada. Sí ou non? Sí. Sí, eu penso Ben, que sí, pois xa rematamos, porque é unha obra de vanguarda artística e xa podemos expoñer en Nova York, en Berlín, na Coruña, onde que irades. É un pouco arriscado, non crees? É broma, é broma. Continuamos. Hai xente que aquí xa para, pero Nos tiramos. imos continuar. Vale, hai xente que xa sabía esta broma, Mira, están escachando carrisa no centro Arentei, ali de Bos Aires. Xusto, home, con Gastón e compañía. Bueno. Ben, imos facer agora, vale, imos facer así como dous ovos en riba así, que dos ollos, porque eran os ollos, sabía? Dous ovos en riba dos ollos. Sí, porque os reis teñen as tellas moi poboadas, entón xa ímola ensanchar, vale? E debaixo dos ollos quero que fagades unha curva ben grande así, que vai ser o nariz. Vale. E agora imos practicar un pouco no aire, porque isto sempre ven moi ben. Cera no aire? E facemos como se debuxáramos nubes, curvas sucesivas así no aire, unha cousa así. Curvas todas seguidas. Ai, mira, con Aí, con son, chascarrachás, que e que fixeron con con música todo mellora. chascarrachás. A ver, a ver. A ver como é. Parece que estamos rabuñando no aire, a ver. Que ben. Cunhas cunchas, como funciona todo, Queda todo mellor. Pois agora debaixo do nariz, así. O bigote. Que bigote ten este rei. Ben, imos facer a barba con mesmos movimentos, pero antes temos que marcar primeiro a coroa, vale? Facemos unha liña así, porque os reis levan coroa, non? Vale, é un aspecto elegante deles, pero supoño que tamén será polo corisco, a choiva, non? Ti pensas que levan coroa en todo momento ou mellor quitan a, o que sei, o mellor cando van comer, quitan a coroa? Home, eu penso que sí. Van unha churrascada, por exemplo? Ou para dormir. Para dormir quitan. Non, pode quedar aí no cabeceiro. É certo. Vale. Facemos esta liña e marcamos, xa faremos a coroa despois. E agora imos facer de novo esas curvas, facémola no aire primeiro, máis exageradas, ahora máis gordas as curvas, unha cousa así. Eu podía estar así, bueno, ata o 2026 podía estar así. Bueno, ata que veñen os reis. A ver, os reis, E imos dende o bigote ata a coroa. a coroa. Mirade, así. Moi ben. Boa barba ten ese rei, Sí. Non hai imos colorar, hai dous que teñen barba, outro normalmente veñen sen barba. Bueno, según quen debuxe, poden ter os tres barba tamén. Vale, Home, tamén depende o tempo. O mellor ao meu tempo levaba barba e logo cortouna. é certo. Vale, entón, ímolo deixar así e vos escolledes o rei que é. Pareceme genial. Agora, dende o bigote. É igual que a vestimenta. Sí. Oes, porque se o rei chega, eu que sei, a Salvador de Bahía, non Sí. vai todo cheo de abrigos. É verdade. Claro, Pois non porque- reparará niso. Claro, por exemplo, a xente que está en Salvador de Bahía agora, que Eu ata chega, propoño que o mellor eso para viaxar tanto, podían ir en chándal, non? podían ir. Non, ou en zapatillas de Pero, deporte. pero se o mellor estás en Zúrich, que? Tamén. Aí hai que ir, Aí hai que ir hai que abrigado. coller xa unha rebequita. Saúdos os centros galegos de todo o mundo, Ben, entón, dende o bigote ata a coroa de novo, pero xa por o espazo que nos queda da outras que fixemos e das tellas, facemos as curvas, pero do outro lado. Mira, facémonos así no aire. É unha excusa para debuxar no aire con ruido. Ben, dende o bigote así. Aí vai. Ben. A coroa xa sabemos que é para o final, aquí facemos unha curviña que é a orella, e de novo a música no aire, sí. Detrás da orella Tiña máis pelo. ata a coroa. Claro, porque as guedellas que quedan detrás das orellas tamén. Vale. Iso crece con unha Sí. velocidade. Ben, podemos facer unha curviña aquí na cella, vale, para que quede un pouco máis completo, ainda que quede unha abertura no ollo. E xa, se reparamos no que temos feito, temos xa a faciana do noso rei, vale? Ímolo adobiar todo, rapidamente. Primeiro facemos unha liña onde queiramos que estea o chan, vale? Pode quedar máis arriba, máis abaixo, se nos queda pouco espazo, tanto ten, porque Non hai problema claro, ningún. vai quedar un rei coa cabeza ben grande e co corpo pequeno.
iso queda Non bárbaro. pasa nada. Ben, deixamos a coroa para o final. Entón, facemos agora, quero que fagades unha curva así ata o chan. E do outro lado igual, unha curva ata o chan. Ahora vai outro chan. Ben. Aquí imos facer outra curva porque teñen capa. Facemos unha curva así. Claro, porque os reis levan capa. Sí. A ver, o que me dixeches eso de ao mellor estás nunha zona que vai calor, pois ao mellor... Claro, os reis Claro. en Bahía, o que dicíamos, o mellor eu que sei, en Uruguai, Claro, en sí, Montevideo. certo. Vale, entón imos facerlle as mans, vale? Eles levan luvas, entón, imos facer unhas luvas. E para facer as luvas, facémolas aquí dous xuntas porque van levar un galano, vale? Un regalo. Ah. Entón facemos, mirade, unha curva pequena, unha curva grande. Do outro lado igual, pero en diferente sentido. Mirade, unha curva pequena, unha curva grande. Ti fixeches a carta? Ainda non. Pois é que Pero estou a tempo, non? Está a tempo. Vale un WhatsApp ou algo así, non? Home, non, Nunha ahora mensaxe, ao non? rematar fai a carta que te Bueno, chega. vale, remato e vexo. Pechamos aquí, máis pechamos aquí. E aquí quero que imos unir as luvas, vale, facendo pois como un rectángulo, Aí vai. como se fose un cofre. Pode ser un cofre ou un bocadillo tamén. A mí hai momentos que eu prefiro un bocadillo ou un cofre. Bueno, pero que leven o regalo aí entre as Ben mans. collido. Pode ser que a capa veña tamén por este lado, vale? Facemos outra curviña e xa imos viaxar a cabeza. Imos facer aquí, erguemos a cera de novo. Cera, por favor. Esta vez imos facer uns picos, vale? Como se fose unha serra montañosa, vale? Ou unha Veña, serra dunha carpinteira, porque como xa contamos algo Falamos de de oficios... carpinteiros e carpinteiras. Vale. Entón facemos uns picos así. Buah, isto queda O bárbaro. chascarrachás, que ben quedou este. Igual non hai que facer tantas, pero co son este que queda maravilloso. Ben, e viaxamos dende aquí ata ali, ata o final, mirade. Aí vai. A min saíronme 3, Tres. pero podedes facer 17, non pasa nada, vale? O sea, eso é libre. Quen queira facer de Sí. dede non hai problema A ver, ningún. coroas é moitas. Ah, vale. Sí, Ben, home. e facemos uns circuliños en riba Aí van. e, se queredes, pois uns rombos así no interior e vela aí temos o noso rei. Só queda decidir cal é. Témolo que colorar e decidir cal dos tres é. Porque cada quen ten o seu favorito. Ou mellor inventamos un novo. Ou un obvio, cada quen ten... Por exemplo, eu vou contar unha cousa persoal. Para min o favorito meu é Baltasar. Ah, sí. Eu son moi de Gaspar. Ah, Eu de Melchor. pois mira, que ben. Pois nada, só queda asinar, poñer o nome do vosso favorito, vale, e podedelo enviar, vale. Hai unha Queremos cousa. velos. Poden poñelo, claro, poden poñelo, ois, cando o colguen, aquí na rede, poden poñer o seu rei favorito. Por favor, amosádeme eses debuxos que quero velos. E por tamén favor. quen queira poñer un camelo ao lado, un paixe, calquera cousa tamén. Claro. Ou unha lúa. Ou un Por sol. suposto. Claro que sí. Agora xa é voso. Hai que ben. Mais nada, temos que marchar que xa hai que escribir esa A carta. carta, tens que escribila. Adeu.